Con preto dun 100 de socios e unha alta dependencia do marisqueo, a Confraría da Pobra está a facer malabarismos para sobrevivir. A caída de ingresos derivada da perda de produtividade dos bancos ten a entidade ao borde do peche, cos consecuentes prexuizos para as numerosas economías que dependen desta actividade. Nestes momentos a situación na Pobra está crítica tanto para os ingresos dos mariñeiros e mariscadores como para a entidade. A entidade está ao borde do colapso. Nós estamos intentando facer o posible o imposible para manter e revertir a situación, pero moi complexa, porque sabimos este ano como aconteceu, con todas estas riadas unha encima de outra, que o que produceu foi a parte unhas mortandades bestiales, sobre todo nos bancos de Navalla, que ellos arrasou nas concesións, provocou que a xente estuvera parada sen ir a traballar. Entonces, eso, xa viñamos arrastrando unha mala situación desde fai 2 anos, moi mala, con isto nos veu meter a puntilla. Tanto para a xente como para as entidades. As entidades non perciben un euro de ingresos para manterse. Están ao borde a nosa, en concreto, ao borde do colapso. Cansos xa de chamar a todas as portas, dende o Cabildo reclaman unha implicación real das administracións, especialmente da Consellería do Mar, a quen demandan que habilite unha partida de emerxencia para garantir o mantemento da actividade das confrarías e dos mariscadores. A administración ten que plantexarse ou habilitar unha partida de emerxencia para intentar que isto non sucumba. Ten que moverse, habilitar unha partida para que non desaparezcan as entidades, que é onde están ligadas á xente para vivir, e máis para os mariñeiros e mariscadores. E teno que facer con carácter urxente. Non podo estar dándoche largas, porque nesas largas vamos a caer. Se non caemos este mes, caemos para o mes que ven. Rosa é unha das mariscadoras afectadas. Con 60 anos e dificultades para acceder a outra actividade que lle asegure permanecer activa no mercado laboral ata a súa xubilación, sobrevive cun salario que apenas lle dá para vivir. A hora que damos un margen de 55, 60 anos, todos, aguantando como podemos, porque claro, eu agora teño 60 anos, a onde vou? Con 60 anos, non son apetecible para nadie. Entonces, claro, aguantas, e, bueno, que é normal, porque eu se queres duche números. Eu cerrín o ano pasado con 11.000 euros brutos. Teñolle que sacar a eso a Seguridade Social todos os meses. Entonces, podemos decir de que estamos vivindo. Que non dá para vivir. Exactamente, non dá.